Para proveito das empresas transnacionais. Privatízase o mar e a costa con portos deportivos á esgalla, que de pote levan aparellados proxectos urbanísticos especulativos. E tamén é aquí no litoral onde se produce a máis salvaxe especulación urbanística, onde se pretende construír milleiros de vivenda e ata rañaceos en terreos dañados ao mar, onde se construen a meirande parte das irracionais infraestructuras de transporte, onde se destrúe a identidade das aldeas e vilas mariñeiras, erradicando o noso patrimonio marítimo, onde máis se turistifica a nosa cultura e o noso territorio, onde se crean máis campos de golf arrasando grandes superficies de monte e contaminando con herbicidas, onde menos se respetan os espazos protexidos.